Hola, eu son Alejandra Melón. Neste video tutorial vouvos explicar como funciona o Lego. Logo, o meu compañeiro Agustín Restón explicarávos como realizar o desafío número 16 da nosa folla de retos. Para comenzar, temos a paleta común na cal temos distintas opcións, como a de movemento, na que temos as opcións de elegir os portos nos que temos conectados os motores, que neste caso os temos nos portos A e B. Temos as opcións de que vai hacia adiante, cara atrás, que permanece quieto, que xire cara aos lados, a potencia coa que se move, o que poda durar o seu movimento en rotacións, segundos, de forma ilimitada, etc. Para eliminar os comandos, teríamos de quedar a suprimir. Temos a opción de son, no cal podemos facer que o robot diga unha serie de frases que ten predeterminadas, que as repita. Escollemos o volume co que queremos que as diga. Tamén podemos escoller realizar un tono co piano que trae o propio programa durante os segundos que cairán. Logo, en display, temos a opción de que proxecte unha imaxe ou na súa pantalla. Pode ser tamén un texto ou un debuxo, que neste caso é un punto, e podemos colocalo onde queiramos na pantalla. Ou borrar. E a opción de facer unha liña ou un círculo. Logo temos a opción esperar ata que. Nesta temos distintos sensores que serían o de tempo, o de presión, o de luz, de son, de distancia e de cores. No de tempo podemos establecer unha cantidade de segundos. No de presión podemos escoller entre que este presionado, non presionado ou que se pulse e se despulse. E tamén temos que escoller os portos. Despois, no de luz podemos escoller que a acción se realice no caso de que haxa luz ou non, segundo este comando. Tamén temos a opción de elegir os portos para que nos sexa máis doado realizar o comando que nos sexa indicado, podemos escoller que ten que ser maior a luz ou a escuridade. Logo temos o de son, que funciona igual que o de luz, temos a opción de que o sonido sexa máis alto ou máis baixo dun determinado valor. Logo, o de distancia, no que temos o mesmo modelo que no de son e de luz. E por último, de cores, no cal podemos coller a cor que queira neste rango. Ahora, para eliminalo, selecciono e doulle a suprimir. Logo temos a opción de loop, que é un bucle. Todo o que metamos dentro do bucle vaise repetir indefinidamente. Ou un tempo, ou o que queiramos. Por último está o switch, que nos dá a opción de que pase algo, si ocurre algo, e se non, que pase outra cousa. Neste caso está predeterminado para o sensor de presión, pero podemos coller outros. Como en todos, temos que escoller o porto que está conectado este sensor no robot.